Bueno, Mario, benvido. Moitas grazas. Ponte cómodo. Grazas. Bueno, imos comezar coa primeira pregunta, Mario. Quen é Mario Pillado? Bueno, teño sorte que xa puiden saber que se facía esta pregunta. Entón, Mario Pillado é un fillo de mariñeiro de Burela, dunha vila como a Burela, mariñeira, e como é fillo de mariñeiro tamén é fillo de muller de mariñeiro. E aparte, como bo fillo de mariñeiro, pois os avós eran fundamentais, e o meu avó facía un pouco tamén de pai, entón tamén son neto do Pinche, que en Burela é moi coñecido. Bueno, ahora coñecémoste porque es tenente de alcaldesa de Burela. Que significa para ti representar ao pobo? Pois para min é un privilexio, un orgullo, pero tamén unha responsabilidade e un compromiso. A verdade é que cando comecei a tomar conciencia política non pensaba en que pudera chegar a ser tenente de alcaldesa, nin incluso concelleiro, pero, dende que eu son concelleiro na oposición de fai moitos anos, e hasta máis recentemente que estou no goberno como tenente de alcaldesa, pois unha parte moi satisfactorio poder axudar aos veciños e as veciñas dende ese posto de traballo. É un goberno en coalición co PSOE. Como chegades aos acordos? Como son as relacións? Teño que dicir que eu tivemos moita sorte nese sentido, porque eu xa coñecía a todos os compañeros do equipo de goberno de antes, incluso con algún cheguei a traballar, algún, por exemplo, Ramiro xa coñecía de estar na corporación municipal, tamén a Carmela, pero xa éramos todos coñecidos, temos a sorte tamén que somos máis ou menos dunha mesma xeración, dos 30 e pico, os 50 anos, entón, de alguna maneira, temos formas moi similares de ver as cousas, sobre todo no que diste de chegar a acordos, intentar facer as cousas máis sinxelas entre nós, tendo en conta que ten que haber unha convivencia. Xa dende o principio sentamos unhas bases de confianza que queríamos que era o axeitado, e, esa confianza foi a base, de alguna maneira, para intentar levar unha convivencia cómoda na que, evidentemente, sempre chegamos a acordos. Claro, é que eso, ao final son diferentes opinións. Sí, pero o que temos claro todos é que o noso cometido é traballar para a vila, para a veciñanza, é facer de Burela unha vila mellor, é un concello mellor, e, en base a iso, intentamos conxugar aquilo no que máis de acordo estamos para seguir adiante. Bueno, lembrando a última campaña, tiña un toque divertido. Podes contarnos que era a marioneta? Pois a marioneta foi unha idea que surxiu porque no ámbito deportivo daquela estaba moi de moda a xavineta e a chachonetos, o Celta, de un principio comecei a pensar, e aparte, había que me decía que era un arma de doble fío polo significado de marioneta, pero nós tiñamos pensada xa a resposta, tivemos a sorte de que, encargámoslle o traballo de deseño a un grandísimo artista local que é Héctor Manasé, que fixo un moi bo traballo, que quedamos todos encantados con ese traballo, e intentábamos darlle un toque á campaña, cando a mellor non eres das organizacións máis mayoritarias, para fazer un pouco máis, chamar máis a atención, darlle un toque divertido, e que seña diferente, que é algo que tamén, cando intentamos formarnos en comunicación, nos fa moito fincapé que fagamos cousas diferentes, sobre todo nas campañas, para conectar mellor co público. Sacábamos, a veces fíamos como un pequeno panel que levábamos a diferentes actos, e sacábamos pola vila para que, sobre todo, nos gustaba moito, tamén a xente en xeral, e, creo que saiu bastante ben, foi, por menos divertido, xa que digo sempre, por menos, sendo da organización que son, do BNG, non é tan fácil acadar resultados, por menos pasalo ben. Xa. Claro. É importante. Cal era a vosa resposta cando dicían o da marioneta? Nós o que dicíamos é que, claro, que podíamos decir que nós éramos a marioneta do PSOE ou do alcalde a alcaldesa nese momento, e nós o que decíamos é que os fíos desa marioneta que non manexan son os veciños e as veciñas de Burela, que é totalmente real. Pois moi boa resposta. Sí. E volvendo xa un pouco máis ao pasado, imos a descubrir o Mario estudante. Estudaches en Santiago de Compostela, non? Certo. Enxeñería química. Certo. Como foi esa etapa? Como era o Mario estudante? Sempre se di que a mellor vida das persoas que teñen acceso aos estudos universitarios é a súa etapa universitaria. Eu podo corroborar ao 100%. Evidentemente, logo a miña vida tamén tuvo moi bons momentos, pero a época universitaria para mí foi genial. Teño, por exemplo, amigos e amigas que, ao mellor, dentro do bo non gardan tan bo recordo, pero para mí foi genial. Tiven a sorte de ir a Santiago de Compostela con compañeros e compañeras xa de Burela, incluso con dúas compañeiras coas que estuven no cole dende primaria, e chegamos a acabar a carreira xuntos, que iso para mí foi moita axuda, entendo que para elas tamén. E logo coa xente da miña facultade, da miña clase, conectei moi ben. A veces incluso me plantexo, falando máis ben a nivel técnico da carreira,
e se pudera haber escollido outro, se me iría mellor ou peor, porque cada un despois a vida levanos por onde, bueno, Claro, por onde claro, nos claro. leva. Pero tendo en conta a xente coa que tuve sorte de convivir, non cambiaría nada, porque foi unha época xeñal na que pasei moi ben, estudei, por fin, fixen as minhas obrigas, pero tamén fui capaz de facer amigos, coñecer a cidade, bueno, coñecer un pouco a idiosincrasia de Santiago de Compostela, bueno, moi contento desa Que época. ben. E, bueno, tamén falando a título persoal, en moitas ocasións deches entrevistas falando da túa experiencia persoal coa obesidade. Sí. Como viviches ese proceso? Ben, eu dende ben pequeno, pois sempre tiven certo grado de obesidade, despois tuve por unha pequena patoloxía, fun de alguma maneira hormonado, tuve un tratamento diferente, eso fíxome pois coller máis sobrepeso, porque aparte coincedeu na adolescencia, que é unha época complexa para iso. Houve unha primeira época, cando estaba a rematar a carreira, ainda estaba en Compostela, na que segui unha dieta bastante, bueno, non estricta, pero que sí que eu tomei bastante conciencia e conseguín reducir o meu peso, pero logo matoume volver a Burela e volver aquí a cambiar de hábitos completamente, e non fui capaz de volver a coller hábitos saudables, e volvín a un pouco ao nivel no que estaba, incluso máis. Pois vin a maneira de que había que darlle solución a isto, despois de intentalo moitas veces, ao meu sobrepeso. Bueno, puxime máis aos especialistas, é o que me recomendaron os especialistas despois de facerme unha análise completa no Hospital de Burela, no Departamento de Endocrinoloxía, de levarme ao ULA, porque notaban que os análises estaban razonablemente ben, que non era máis con problema de sobrepeso, de obesidade, e ali no ULA pois meteronme no que é o proceso para a reducción de estómago. Eu nunca fui moi partidario, pero claro, eu tamén son partidario de fazer caso aos técnicos e a xente que sabe, entón puxome en mans dos profesionais e ninguén vai contradicir os endocrinos e o equipo que teñen ali no ULA, que aparte é bastante completo, bastante bo. Pois, a ver, sí que ao mellor o proceso un pouco máis longo do que cabe esperar, pero bueno, isto é a Seguridade Social, todos sabemos como está a situación sanitaria, e o certo é que teño que destacar que tuve moita axuda, sobre todo do que é a atención primaria, tanto a miña médico de cabeceira, que era moi partidario, me apoiou moito, como sobre todo, e aquí quero destacar ao servicio de nutricionista, que dende non hai tanto, está nos centros de saúde, é certo que antes había un caso en cada centro de saúde, agora hai unha para toda a Mariña, e esa persoa, que aparte é unha rapaz cebural que xa coñecía, axudoume moito, porque no día a día é o máis importante, a hora de manter os hábitos, de levar unha vida saudable, e conseguín desa maneira pois, perder uns 40 e tantos kilos antes da operación, e logo da operación eu a verdade que quedei abraiado, porque eu pensei que sería moito máis duro postoperatorio, pero o sea, despertéme, e o único que notaba é que me doía a espalda do quirófano, e que tiña como se estuvera completamente cheo, porque claro, tiña moito menos estómago. Claro, eso pero o que son as secuelas da operación, nin me enterei, que decir, foi... Claro, como foi para ti ese cambio de dicir, notache o teu corpo diferente? Sí, o primeiro que eso, desperté polo medio da tarde, foi unha operación en Ayaxaxún, notaba como se estuvera cheo, é dicir, era psicolóxicamente, pero é imposible, porque, claro, notaba que non tiña, entón, claro, o que aprendes é, co paso do tempo, das semanas e dos meses, escoitar o teu corpo, entón notas que te sacias moito antes, entón xa sabes cando poñer os límites, bueno, escoitas moito máis ao teu corpo, cando está costando según o que tomes ou o que non, facer a bueno, é un proceso no que tamén aprendes moito sobre ti, o que eres ti mismo e o teu corpo, que creo que é positivo. Evidentemente, que non teña que someterse a iso, moito mellor, pero tamén é unha oportunidade para aprender sobre o noso corpo, eu creo. Claro. Falabas de que perderas 42 kilos antes da operación. Tiveches que levar un proceso a ver, realmente o que che din é que canto máis peso leves perdido, moito mellor, porque xa é moito máis saudable, pero non che marcan ningún obxectivo, nin che poñen unha traba de se non pasas aquí non te van a operar. De feito, eu compartín a habitación no hospital con unha persoa que, bueno, tiña xa outros problemas, era maior que a min, tiña outros problemas cardiovasculares de circulación incluso nas pernas, moito máis alto que a min, entón esa persoa non puido perder tanto peso, pero tamén a someteron a operación, é dicir, fan un pouco, evidentemente, unha cousa é o recomendable, outra cousa é a necesidade que ten cada paciente. E que foi o máis duro do antes e do despois? Do antes foi circunstancial, porque a min chamaronme para operar unha primeira vez na ponte de decembro de 2023, entón se que te chaman tens que estar 10 días e solo tomando uns batidos, porque tens que acostumar o teu estómago, serve como limpeza antes da operación,
Logo fun a mediados de decembro, non me puideron operar por un problema co quirófano, logo volvín e chamaronme para ir xusto a final de ano. Entón, prácticamente estuve todo o mes de decembro. Sí, En no. Navidade. Pero era outono anual, pois estas Navidades, este Nadal así, pero pois é o que hai. Estaba tan mentalizado, tiña tantas ganas de someterme a iso e intentar cambiarme o que non me importou moito. E logo despois, pois sí que é certo que estás moito máis tempo pois, con dieta líquida e vas collendo pouquiño a pouco os alimentos, pero non o cheguei a levar mal nunca, porque aparte, bueno, pois, ao mellor os meus amigos iban a cenar e eu Eso quería preguntar tamén, os eventos sociais, as comidas familiares, esas cousas. Hai que adaptarse, eu acórdome que chegamos á casa, porque eu, claro, acompañarme meus pais, chegamos á casa o día de noite vella pola tarde, meus pais tiñanlles preparado a miña irmá unha comida espectacular, eu estaba, pero levaba ben, non? E cos amigos, bueno, pois todo o mundo empatiza, non moi ben, fuma adaptando pouco a pouco, ahora xa levo unha dieta completamente normal e equilibrada, teño que saber eu poñer os meus límites, entón non hai saber onde podes chegar e onde non. Xa. Bueno, e a día de hoxe, que é o que máis agradeces desa decisión? De haber decidido ao final? Pois, sobre todo, a comodidade e a saúde, porque ao final isto é unha decisión que se toma pola saúde, porque evidentemente hai moita presión social polo feito de, bueno, unha componente máis estética, pero a miña decisión foi totalmente de cara á saúde, á comodidade e a estar ben eu. Porque podes ter uns quilos máis ou uns quilos menos, ou podes ter un aspecto outro, pero é importante estar sanos, estar ben contigo mismo, estar saúde tanto física como mentalmente, ter boa saúde. Bueno, xa que abrimos o melón da sanidade pública na Mariña Lucense, podes comentarnos a túa opinión? Sí, a ver, evidentemente o tema está relacionado, teño que dicir que, salvo, bueno, os prazos é un pouco a atención que prácticamente non fun tantas veces ao endocrino no proceso, basicamente quen soportou toda a carga dese proceso foi a miña nutricionista, a miña médico de cabeceira, do resto, pois, neste caso, no meu caso particular, esa atención pois, foi ben, a atención no hospital foi ben, pero son consciente de que hai moitos outros procesos servizos e especialidades que a día de hoxe, sobre todo, na Mariña que non é tan doado, incluso, vamos a ver, xa só as derivacións a Lugo. Eu entendo que no caso de endocrinoloxía, que hai un departamento tan desenvolto ali, que sexa lógico, pero hai outras cousas como, por exemplo, unha panorámica dental que a fan en calquera clínica aquí, ou na Mariña, ou cambiar a pila do marcapasos, que é un proceso bastante sinxelo que hai que ir a Lugo, ou incluso últimamente non polo que os datos que hai, se que iso que están, por exemplo, a Plataforma Sanitaria da Mariña, senón polos datos, as cousas que vexo no meu entorno, que é para calquera consulta de dermatoloxía, vas a Lugo, a mí che dicen que ali ou non é, ou están 5 minutos, pero claro, tú ir a Lugo para 1 hora e cuarto, así, estar 5 minutos e volver, entón son uns dereitos que gañamos, porque eu recordo cando, non recordo eu que evidentemente, pero sempre se dicía, cando máis ou menos a xente da miña xeración naceu, que se iba a dar a luz a Lugo, e había muller, que un amigo, un dos meus mellores amigos, deron a luz en Villalba na carretera. No coche, claro, que... Claro, agora iso está volvendo a pasar na xesta na Gallideira outra vez, entón, é como se dáramos pasos atrás, e toda esa xente que traballou moito, que pagou impostos, que traballou no sector do mar, no sector gandero, no sector forestal, en todos os sectores que hai na Mariña, incluso no sector metal, como é Alcoa, que pagou impostos para ter dereitos e que se adquirin dereitos, que tivemos un hospital que non foi fácil de construir e de facer e de ter aquí, con moitos servizos, é que en lugar de mellorar servizos e ampliar, bueno, sí que se ampliou o hospital, pero só en instalacións, non en servizos, é que tiñamos que cada vez hai máis derivacións a Lugo e temos maior dependencia de Lugo, porque ao final de Lugo, evidentemente, na dirección van ter moito máis posto o foco no que é a zona de Lugo e non a zona da Mariña. É un pouco iso que van a reclamar a sociedade da Mariña, que non é moito máis que ter dereitos que xa estaban adquiridos. Bueno, cambiando xa de un pouco de tema, de rexistro, outro tema que estás moi ligado é ao fútbol. Que papel dirías que xogou este deporte na tua vida? Porque a día de hoxe tamén estás ligado. Sí, vou facer unha pequena corrección, que é o fútbol sala. Vale, porque, o fútbol sala. Eu estou moi ligado ao fútbol, porque desde pequeno son un grandísimo aficionado ao AS de Burela. Este ano tuve o placer de poder, para a temporada pasada, que foi de ascenso, de viaxar moito con eles, incluso estar en Chantar no partido de ascenso, pero eu creo que te referías ao fútbol sala, porque para o gran público parece que é o mesmo, pero sí que é certo que os que somos aficionados e traballamos no fútbol sala, pois son deportes diferentes, ainda que dependemos da mesma federación, que é outro debate que sería moi interesante, pero moitas cuestións técnicas e tácticas, por exemplo, o fútbol sala é máis parecido ao balonmán ou ao baloncesto, que foi evidentemente técnicamente
un xogador de fútbol pode compatibilizar co fútbol sala, pero sí, estou moi ligado ao fútbol sala. Para min a primeira época foi maravillosa porque, independentemente dos problemas que sempre hai no deporte aficionado de base, foi maravilloso porque poder traballar cos rapaces en algo que para min xa era aficionado desde que se creou o clube en 2001, que agora vai facer por ano 25 anos. Fui sempre aficionado, para min era un privilexio poder traballar con profesionais. Eu acordo de dicir aos meus amigos e a miña familia que iba a ir a adestrar con Daniel Ibáñez, que foi campeón do mundo de fútbol sala, e que era o adestrador de Burela, e que íbamos a facer un entreno, que tiñamos que coller o equipo pre-Benxamín, porque faltaban os adestradores, e chegamos ao pabellón e dixenlle eu, Daniel, se che parece ben, facemos... E dixo, non. Tú aquí o que entender eres tú, eu sou un entrenador de sí, pero eu cos benjamines nunca estuven. E que, claro, que unha persoa como Daniel Ibáñez me diga, non, facemos o que ti queiras. Para min iso impactoume moito, viñan profesionales de rapazas, adestradores, viñan a xogar ou a traballar aquí no clube e poder aprender deles e traballar man con eles, eso é impagable. Claro, é unha experiencia. Sí. Bueno, agora estás ao fronte da filial femenina do Burela. Sí. Que obxectivos tes para o equipo? Pois foi algo que lles marcamos ás rapazas dende o principio, que queríamos fixar, por eso fixamos esa presentación, ali no mural que hai ali onde era a antigua conserveira, é que o obxectivo fundamental é, como é un equipo filial, o clube está na situación que está, é que esteñan preparadas ou que poidan estar preparadas para poder axudar ao primeiro equipo cando sexa necesario, porque iso é o que queremos os que traballamos na base, que ten que ser o obxectivo dun equipo filial. Estamos nunha categoría de nivel provincial na que vamos a intentar competir, evidentemente a calquer deportista cando sale á pista ou sale a unha cancha ou a un campo quere gañar, pero o interesante é competir e que estén preparadas para poder estar ou axudar no primeiro equipo cando sexa necesario. E outro obxectivo é algo que me marco co case a nivel persoal, é como é un equipo femenino, é a primeira vez que eu adestro un equipo femenino, e ese foi o motivo de que fixéramos a presentación ali na conserveira, é que estou moi farto de ver a mulleres que me digan que non son capaces ou que elas non poden, ou que... Entón, como moitas veces escoitei iso e son reacio a iso, queríais facer ver, porque ali naquel mural hai imaxes de mulleres que levaban bonitos nas súas mans, dous ou tres bonitos, dentro do porto ata aquela conserveira. Eran mulleres que eran rapazas novas, como poden ser as que están agora no filial ou no primeiro equipo, e que iban levando os bonitos que pesan 8 ou 10 kilos nas mans ríndose. Entón, se elas eran capaces, elas son capaces do que sexa, e se non son capaces, polo menos vámoslo comprobar. Exacto. Entón, ese é un pouco outro obxectivo secundario, é o que lles quixen facer ver dende o principio, que que teñen que ser capaces de calquera cousa, polo menos intentar. Sí, exacto, unha mensaxe moi importante. Gracias. Moi importante. Bueno, falando así de xente nova, da mocidade, podemos generalizar agora, un comentario que está moi ao día é que a mocidade a día de hoxe non se compromete con nada. Que opinas diso? Consideras que pode ser... Conselleiro de Mocidade, por eso... Educación e Migración, que tamén ten moita relación, pero se nos poñemos a revisar citas dese tipo, que xa é na actualidade, ese tipo de declaracións, podemos ir atrás na historia, casi fai 2000 anos, hai ese tipo de... Incluso filósofos gregos teñan ese tipo de afirmacións. Sí. Evidentemente, as xeracións, o que eu xa digo que son un boomer, pero as xeracións que xa temos unhas certas anos, xa temos canas na barba, pois sempre tendemos ao mellor a exixir demais ás novas xeracións, porque ao final é un choque xeracional que é lógico que se dé. Pero eu intento tamén empatizar cos rapaces e coas rapazas e coa xente que ten 15 ou 16 É moi importante, porque a situación de cada un... Eu recordo nunha conferencia que había de UNICEF, que me invitaron cando foi o tema de ser Burela ou ser condecorada Burela como cidade amiga da infancia por UNICEF, pois chamarnos para un congreso que había en Santiago, e, pois darnos a oportunidade de explicar un pouco cal era o noso proxecto que tiñamos, en Burela e noutras vilas. Eu dicías que o máis importante para nós era escoitar, empatizar, pois de alguma maneira, tentar traballar con eles, que evidentemente non sempre se pode conceder todo o que queren. Eu dicía que hai que un pouco tomar o que eles digan, o que eles pensan, como eles se comportan, pois un pouco en cuarentena, porque quer decir, eu creo que están na idade teñen un certo dereito a ser imbéciles. Porque eu recordo, cando eu tiña 15, 16, hasta uns 20 anos, cando na adolescencia eu era bastante imbécil, ou pareceme a min. Ainda un pouco ahora, non, pero bueno, xa digo. Pero, quer decir, teñen dereito a equivocarse, é un momento no que teñen que equivocarse para aprender. Entón, tampouco se lles pode exixir a eles comportamentos que ao mellor os adultos e o resto da sociedade non teñen, ou penalizarles eles con comportamentos que sí que tamén ten o resto da sociedade. Entón, moitas veces, se nos paramos a pensar que hai falta de compromiso, pero realmente a sociedade está tan comprometida, ou moito máis comprometida que a eles. Xa.
que de moitas veces son eles os que lideran certas loitas. Ora, por exemplo, nas causas nas protestas que hai pola causa palestina, hai moitos rapaces novos que están a liderar, tamén hai xente adulta, evidentemente, pero están traballando moi ben nese sentido. Sí. Entón, eu creo que se equivocan porque hai na experiencia fai levar a erros, pero están no momento no que teñen que equivocarse, aprender e madurar, entón temos que un pouco nos acompañalos nese sentido, facerlles ver cando se están equivocando, evidentemente non pensades que ao mellor que os rapaces aplico todo o buenismo, sempre estou todo ben perfeito, incluso entrenando rapaces e rapazas que non os reprendo, que non hai disciplina ou non hai límites, porque é importante tamén poñer límites, claro. Que sepa o que son os límites, é dicir, hai que deixarles que se equivoquen, pero ao equivocarse tamén que vexan os límites que hai. Exacto. Entón, pero eso de falta de compromiso, nós temos o grupo de participación, a veces estamos pensando, pues, non levamos a cabo todas as actividades que quixéramos con eles ou que eles nos digan un pouco, pero realmente o tecido asociativo non cambiou tanto como que para calquer outra colectivo non seña complicado o seu funcionamento, pois é un pouco, eles son un reflexo do que é a sociedade, non van, é complicado que eles esteñan por enriba da sociedade ou dos adultos, porque ao final, pois, aparte no momento que temos ahora a mocidade, pois ten unhas preocupacións, sobre todo cando pasa da época de estudante, cando ten que sair ao mercado laboral, ten unhas preocupacións e uns problemas que, bueno, eu xa algo vivín, pero creo que non é, porque o problema de vivenda que ten todo o mundo, eles teñen moito máis ainda, claro. Por exemplo, eu tenho moitos problemas de que eles agora, tendo un traballo, ao mellor non están ainda na pobreza, ou poden estar na pobreza, cando iso antes, cando eu era novo, se tiñas traballo, pois non tiñas eses problemas. Entón, pois, bueno, eu creo que hai que empatizar moito máis con eles. Moi importante, a empatía. Sí. Bueno, antes tamén falabas das mulleres mariñeiras, de que eras fillo de... Muller de mariñeiros, sí. Bueno, por que tan ligado ao mar? Porque meu pai foi mariñeiro durante 40 anos, o seu pai, meu avó, tamén foi mariñeiro toda a súa vida, meu pai procede de San Cibrao, que é unha vila tamén moi mariñeira, na que moitos mariñeiros de Burela procedían de San Cibrao, como a meu pai. Ao final Burela é unha vila mariñeira que se desenvolveu en torno ao porto, e é certo que pois, a construción do hospital e de moitos servizos en torno a ele, ao porto, e tamén a construción da Alcoa sirveu para desenvolver Burela, pero Burela foi sempre unha vila mariñeira. Despois, pouco despois de rematar a carreira, tuve sorte de traballar en 2 etapas na fábrica de xeo do porto de Burela, e que me deu, aunque foron etapas curtas, pero deume moito pé a coñecer un pouco máis hacia dentro como é o traballo e como se vive o día a día ali no porto, que se non traballas así, eso non o vives, é un pouco as formas de pensar un pouco do sector pesqueiro e dos traballadores que hai ali. E bueno, pois, era inevitable pois, esa ligazón xa familiar tamén de traballar e de vivir ali, convivir no porto logo. Que bo está. Gústache? Está moi bo. Pois é de Coffee Urban Roasters. Comprareino. Recoméndoche. Bueno, continuamos, Mario. Imos falar outra vez, volvemos para a política. Un momento importante que hubo este ano en Burela foi o recibimento dos reis de España. Contanos aí, que pasou, por que non acudichedes? Ben, un pouco na liña do que dicíamos ao principio, desde a diferencia saber entendernos, nós somos unha organización, representamos, eu a miña compañera Sandra Fernández, unha organización política republicana, a parte queremos que, bueno, a parte diso, é de non estar de acordo en que o xefe de Estado seña un monarca, senón que debería ser o presidente da República, pero, bueno, ese xa era máis outro contexto. Pero creíamos que a parte da visita non respondía a ningún servizo, ningún dereito que se fora a adquirir para o noso porto, como se intentou vender, senón que era unha visita así, institucional, que iba a visitar un porto pesqueiro, era un pouco tomar contacto co mundo, co sector pesqueiro, co noso porto, pero que non traía ningún servizo. Entón, nós, evidentemente, ao final o que queremos é que as autoridades que o que fagan é traballar para a nosa comarca, en concreto para a nosa vila, para o noso sector pesqueiro, e por iso non estábamos de acordo, e desde logo nós non queríamos modificar a nosa axenda para que iso fora así. A parte, xa máis no case persoal, esa semana tiñamos preparada a Semana da Infancia, que é algo que traballamos cos técnicos con moito tino, e eu de alguma maneira quería que o lóxico era, sendo como era a nosa condición, seguir un pouco coa nosa axenda, respetando a decisión dos compañeros do goberno, que sí que evidentemente fixeron o recibimento, entón non houve máis problema que comunicalo, decir que non contaran con nós, e ao final non houve máis problema que iso, porque iso nós temos claro que é o
o noso obxectivo que é traballar por e para a veciñanza de Burela. Incluso, digo, máis, eu entendo que haxa parte da veciñanza que estivo contento con iso, o disfrutaron, e outra parte evidentemente que non, Claro que igual... porque iso é un debate que hai na sociedade tamén, e cada un aí eu creo que aí xa non é unha cuestión tan de vila ou de concello, sino non local, sino que é unha cuestión de cada organización política, de como toma a súa decisión, cal é a súa ideoloxía, e non sabemos diferenciálo perfectamente, non o máis problema que é esa, verdade. Este tipo de feitos tamén poden provocar aí un pouco de polémica. Como levas ti as críticas? Eu creo que é importante saber de quen veñen e en que contexto son. Eu, por exemplo, nas redes sociais, a ver, sempre, eso de topar de quen veñen, e saber de quen son, telas que topar en calquer ámbito, non? Pero claro, nas redes sociais é un que agora hai moita crítica en redes sociais, evidentemente estamos obrigados a telas, a interactuar, porque ao final eu creo que o da comunicación para nós, a parte de unha ventaxa, creo que tamén é unha obriga, temos que intentar comunicar ben, e facer chegar á cidadanía ben os nosos posicionamentos, o que facemos é o traballo que facemos, non? Pero nas redes sociais é certo que hai como unha barreira, un espello que non é física, como algo que está polo medio que lle permite a calquera pois, dicir algo que non che vai a decir pois, en persoa, no cara a cara, entón, Sí, encima cada vez que, claro, temos máis facilidades para facelo de forma anónima, entón... claro, hai moito anonimato, que eu nunca manexei unha rede que non me identificara, pero hai xente que manexa contas nas que non se identifica, Sí. Pois, eu non opino sobre quen fai iso e quen non, pero cada un fai como quere e pode. Entón, claro, aí hai un pouco de todo. Entón, claro, hai que saber pois, manter distancia e intentar discernir que é o productivo, que é a crítica constructiva, o que se pode recoller. Porque sí que hai xente, aunque non o pareza, porque, claro, non se fai tanto ruido, sí que hai xente que por redes sociais fai aportacións que son positivas. Sí, sí, desde E que nos logo. fai chegar cousas que modificamos e que cambiamos no día a día ou en grandes proxectos. E logo tamén hai xente que ven ao Concello, nos aporta o seu punto de vista, nos dice no que cree que nos equivocamos ou acertamos. E iso, para min, é o máis importante, o contacto coa xente. E temos que intentar aproveitar iso para ter contacto coa xente, a veces temos que escoitar, outras veces, ao mellor, si é completamente contrario ao que nós pensamos, dentro do respeto non podemos tampouco aceptar todas as críticas, porque nós fomos elexidos democráticamente, estamos nun goberno lexítimo, entón temos que, en base a eso, evidentemente, escoitar a veciñanza, pero temos que tomar decisións, decisións políticas. Cando vemos que hai cousas que se poden escoitar, que son positivas, que son propostas en positivo, pois tomamos conciencia, pero hai outras cousas que van directamente en contra do que nós pensamos, ou a forma de ver que temos nós a vila e o desenvolvemento de Burela, entón, sentindo moito, pois, dentro de todo o respeto, pois, non se pode aceptar esa crítica. Claro, é que a veces a veciñanza pode chegar a ser un pouco complicada. Pero eu creo que é a vida, eu creo que todos na nosa vida, na nosa familia, no noso grupo de amigos, hai discrepancias, hai xente que pensa dunha maneira, que fai unhas cousas dunha maneira doutra. Claro, nós temos que escoitar a todo o mundo, pero eu creo que iso ao final e no fondo é unha ventaxa de poder falar con toda a xente, que a xente che veña a pedir cousas ou facer propostas. Eu creo que iso é positivo. A veces que, bueno, hai situacións que son máis ou menos desagradables, pero son as menos. Eu tomo moi positivamente. Eu digo sempre, se a miña porta do despacho está aberta, que eu estou no Concello. Que estou dentro, que estou por ali, ou noutra sala, ou con un técnico, ou nunha reunión. Entón, eu estigo a calquera que pode vir ali e entrar e dicirme o que o estime oportuno. Entón, eu creo que esa cercanía é o que temos que ter, independentemente de que haxa máis ou menos críticas, non hai outra Moi maneira. importante tamén. Que valores consideras que debe ter unha persoa como a ti que se dedique ao traballo público? A ver, isto mellor non debería decir. Bueno. O que vou decir non debería decir, ter que decilo, pero a honestidade creo que é o máis importante. Sí. As ganas de traballar, de desenvolver un proxecto para a veciñanza, e tamén eso, ser empático. Vou dicir algo no que dicía antes, que é intentar comunicar ben, porque xa sei que isto, non polo tema aquel de quedar mellor ou peor en redes sociais, ou senón intentar aproveitar todas as ferramentas para facer trasladar a nosa mensaxe á veciñanza, non só polo interese puramente electoral que podemos ter, que o temos que ter como organización, porque temos unha estrategia para seguir intentando mellorar a vida das persoas, senón porque a veciñanza ten dereito a ter información veraz tal na situación na que estamos, que está chea de bulos, fake news, que calquera pode publicar calquera cousa, sexa verdade ou non. Nós temos a obrigación de trasladar mensaxes claras e que señan veraces e que señan reais. E se pensamos no futuro inmediato de Burela, que prioridades non se poden aplazar máis? Que prioridades non se poden aplazar máis? É que no futuro inmediato, a ver, pasa que hai algunhas que son máis alleas ao que é a nosa capacidade, pero bueno,
o tema da edar é algo histórico, vamos desde que antes de que eu empezara a ser concelleiro en Burela, na oposición xa era un tema que era necesario, e seguimos sin contar con ele, a pesar, bueno, dos anuncios que fai Augas de Galiza. E logo, por exemplo, a obra que agora mesmo no Porto, que está en relación con esa, pero é como secundaria, tamén é moi necesario, porque había uns problemas de inundacións moi grandes, que non só na vía pública, senón en locais que había nas cercanías do Porto, incluso vivendas case de persoas. Bueno, esos son o máis inmediato. Claro, a obra disso pues, depende da perspectiva de cada un. Para min, por exemplo, que estou traballando máis coa mocidade, coa educación, ahora temos a obra da Casa da Xuventude, que xa vamos anunciando, estamos intentando licitar para sacala entre este ano que ven, porque xa estaba, eu polo menos creo que no equipo do goberno estaba os técnicos, estamos moi orgullosos da volta que demos á Casa da Xuventude, porque era unha casa na que non tiñan espazo rapaces para estar. Ahora habilitamos unha aula, cada vez intentamos que vaya máis, fixamos diversas actividades, e habilitar eso xa foi para min foi un avance, facela máis atractiva, que cada vez vaya máis os rapaces, porque ao final a mocidade, se queremos empatizar con eles, como decíamos, temos que darlle espazos e temos que facer que os espazos públicos para eles sexan atractivos. Logo temos como un pequeno plan ou programa no que estamos rehabilitalizando e mellorando os espazos máis para os parques infantís e prazas. É algo que, bueno, pues estamos aí, sí que estamos a traballar moi ben coa parte de obras que levan os compañeros do SOE, pero ao final como temos o mesmo objetivo, pues ao final estamos conseguindo un pouco datar a mocidade de máis espazos. Teño que dicir que cando comezamos pensaba que a área de educación pues, nun concello tiña menos percorrido, pero sí que nos dá moito pé a traballar cos centros. Recordar que en Burela temos 2 colexios públicos, o Vista Alegre, que agora se chama xa Os Castros, 2 centros de secundaria que son o Perdouro e o Monte Castelo, 2 escolas infantís. Eso fai que agora é unha comunidade educativa grande, hai moitos son de Burela, evidentemente, pero moitos outros veñen de outras vilas polo que sexa, por traballo dos pais ou polo que sexa, e iso dá-nos pé a traballar con eles e palpar os problemas que teñen as comunidades educativas, as AMPAs, as direccións dos centros, os propios estudantes. Iso fai que reclamamos moitos e mellores servizos, máis recursos, e sobre todo de persoal, para que, bueno, unha población que é tan diversa como a de Burela, tanto en idades como en orixes, que é algo que tamén temos moi presente, porque é unha realidade que para nós é unha ferramenta, que é un privilexio para que haxa diversidade, porque sempre é unha riqueza, pero que iso hai no que dotar de medios entre todas as administracións para que haxa un bo desenvolvemento, unha boa convivencia. É iso un pouco iso, traballar de cara á mocidade, na educación, en espazos para que se poida sair adiante. Entón, así resumindo un pouco, cal dirías que é a pegada que che gustaría deixar polo teu paso no Concello de Burela? É unha pregunta potente, é claro, o legado. Eu é que sou unha persoa moi sinxela e que se conforma con moi pouco. Eu sempre digo, eu con que poidan dicir de min que fun honesto e que traballei e que fixen a miña parte, xa é bastante, pero eu con que queda pegada de que intentamos mellorar a vida dos rapaces e das rapazas e de facer Burela un lugar máis atractivo para estar pola rúa, para ter os seus espazos, para todos os seus momentos, porque hai momentos para todo, para xogar, para estar máis tranquilo, para ter un pouco máis de intimidade, ten que haber momentos para todo, entre a mocidade, entre toda a veciñanza. E tamén que conseguimos que a mocidade fora ben vista polo resto da veciñanza, creo que o conseguimos, é que haxa unha interacción. Un pouco xa o que creo que quero deixar, legado, un pouco unha palabra moi grande, legado, pero un pouco o que me gustaría que me recordaran por iso, por traballar para a mocidade, para a inmigración, e que houbera unha convivencia positiva e mellorar nese sentido. Bueno, a mocidade tamén foi protagonista fai un fin de semana no Osa do Mar. Que tal por festival? Espectacular, non podo dicir outra cousa. No Osa do Mar vivimos momentos dende fai moitos anos, momentos máxicos como estar nun concerto de Zetangana, cando non era tan coñecido, pero era un concerto de Zetangana, de Arde Bogotá, cando non era un grupo que o petaba tanto, bueno, de moitos outros grupos, pero tamén ao mesmo tempo pode estar tocando Iván Ferreiro e despois pode estar Medio Quiñón, que é o grupo tradicional de Burela, ou Matuco Tabanca, ou bueno, ten esa diversidade que xa en todos os ámbitos o festival, que é sempre espectacular. Eu aí, por exemplo, tamén
coa relación que teño con Nuno Pico de grande amor, e tamén tuve momentos moi bonitos no festival, porque ele estuvo moitas veces. Eu por mí podía estar todos os anos, pero evidentemente non vai ser sempre o mesmo cartel. Ele ten unha relación moi estreita co festival. Andaba este ano por ali. Sí, ele é un asiduo, se non ten outra cousa. Entón, pois, os momentos no Osadomar son máxicos. En Burela, eu últimamente digo moito que temos a sorte de que de alguna maneira o verán na Mariña comeza nas festas de Burela, prácticamente, porque son as primeiras festas patronais que hai, e case pecha co Osadomar. É certo que agora queda San Lucas, que é tamén outra festa importantísima e milenaria case, que temos agora en Mondoñedo dentro de unhas semanas, pero digamos que porque na San Lucas xa hai que ir coa cazadora pero mellor. Sí, eu creo que iso xa hai que levar o chubasquero, xa é como a apertura do outono, sí, non? Digamos, eu creo que sí. Entón, digamos, de alguma maneira cerramos tamén o verán en Burela co Osadomar, entón xa é unha ventaxa e temos que estar moi orgullosos diso. Sí, a verdade que sí. Dirías que enriquece tamén a cultura, non, da mocidade local? Claro, é unha oportunidade. Eu acórdome cando estivo te Zetangana, decíamos rapazas que adestrábamos os días antes, decíamos, no, que vamos ir a Líbero a Zetangana, pero claro, Zetangana, sí, é un rapaz que o peta moito, sí, e claro, eu non sei daquela, non sei que era Zetangana, entón, había os rapaces velos sempre hai algún, porque é tan ecléctico, tan diverso, sempre vai haber un grupo que lle vai a gustar a quen. Claro. Eu falaba outro diario no festival con os colaboradores que ele estaba ali sentado tranquilamente, que tal? Mira que estes que están tocando ahora non son os meus favoritos, pero bueno, pois eu e dicíamos que non nos poden gustar, pois son tantos que nos poden gustar todos, pero son positivo. Igual non coñeces igual non coñeces algún, por exemplo, un dos últimos que tocou, o último casi, Puño Dragón, que non era tan coñecido, pero ao final escoitámola, todo o mundo se leu encantado, aparte, evidentemente, si lo é, foi espectacular, pero, é dicir, é tan diverso que todo o mundo que ten ali cabida, estamos nenos xogando polo medio, hai xente maior, máis maior que a nós, que lle gustan grupos, eu creo que iso é a riqueza, é iso que a mocidade ten un filón aí para descubrir grupos, que é algo que dice moitas veces Nuno, que é a primeira vez que escoitou a Terbutalina e explotou a cabeza foi cando comezou ele a tomar conciencia que podía ser artista, podía ter un grupo, porque cantaba en galego, porque el sobre todo o que defende sempre é cantar en galego, e iso tamén se dá no festival, que hai moitos grupos que fan a música en galego. Claro, forma parte xa moito da identidade non só da xente de Burela, tamén da Mariña, eu creo, porque o Osadomar xa é un referente. Que outros eventos sociais, deportivos, culturais hai en Burela, ou crees que pode haber en Burela nun futuro para seguir fortalecendo esta identidade? Ben, a ver, teño que recoñecer que unha das cousas malas que tiña o que era a miña vida deportiva, ou de adestrar e ir a competicións cos rapaces que me tocaba, que era que a nivel cultural perdíame moitos eventos. En Burela sempre hai a nivel de eventos culturais, monólogos, un montonazo, obras de teatro dunha calidade. Estes 2 anos puiden disfrutar dunhas obras, ou non estar adestrando e ter os venres, os fins de semana máis libres, disfrutar dunhas obras de teatro dun nivel espectacular. A programación cultural que temos é moi boa, conseguiuse retomar. A ver, non vou negar o innegable, xa era bastante productiva e boa nos anteriores mandatos, pero sí que eu creo que agora é máis cercana e máis popular, que é algo que é importante recoñecer. Pero tamén creemos que a programación cultural non debe estar só centrada nos auditorios, ou ten que ser en toda a rúa. Entón, esta semana temos a Semana da Mobilidade, que é tamén xa un referente no que todo o que facemos é que todas as asociacións salgan á rúa a facer o seu traballo, pero están na rúa. A nivel deportivo, evidentemente, temos un equipo en primeira división, agora por desgracia outro en segunda, pero que, bueno, xa volverán, ou senón, ao final somos Burela, non? É dicir, con que haxa rapaces e rapazas competindo e que teñan cabida, sobre todo os rapaces de Burela da zona. Temos un equipo femenino que, a pesar da situación, ten a 3 rapazas de Burela, a 3 rapazas de Foz, a unha rapaza de Ribadeo, é dicir, a 8 mariñás, 5 delas xuvenís, a que está a competir en primeira división. Eso ten que ser un orgullo para todos e para todas nós. Temos a ese de Burela que cun proxecto maravilloso de canteira, con rapaces, a maioría tamén de Burela que seron da canteira, con outro grupo de rapaces tamén da zona, de Viveiro, de Foz, de Xove, bueno, grupos de rapaces daqui da zona, conseguiu asentarse en primeira regional este ano pasado, conseguiu subir a preferente, que se manteñen a categoría moi ben, pero senón o proxecto sigue aí, porque é un proxecto de algúns que son xogadores, como o seu presidente Jairo Campo, que é capitán e presidente, e coordinador, un pouco todo, cunha directiva de xente nova que está traballando moi ben, que traballa máis aló do resultado, senón traballa para toda a súa base,
e que traballa pois, un pouco pois, eso, de un proxecto de cantera dende arriba ata abaixo, e que, bueno, pois agora consigo estar preferente, igual se a pelota non entra, pois pode estar en primeira regional ou no que seña, pero ten ese proxecto claro de dar cabida aos rapaces que queiran practicar ese deporte e que teñan a oportunidade de facelo hasta que queiran. É un pouco iso tamén creo que é positivo para Burela. Temos un clube de baloncesto tamén con moitas nenas, sempre foi o clube que máis nenas tivo, que fomenta moi ben o deporte feminino. Bueno, creo que agora temos o proxecto Ondas Limpas e Burela Lumea, temos con respecto ao proxecto das Limpas, pudémoslo sacar a cabo, porque hai un club de surf que acaba de que lle faltaba a Burela, porque nunca houbera, era unha vila tamén mariñeira, obligada ao mar como a Burela, que ten un club de surf que está empezando a ter actividade, foi un éxito rotundo os bautismos de mar, a iniciación a surf, tuveron moita xente no verano nas prácticas de surf, van a intentar meter no inverno, aparte, eu digo que eles son un club de surf, un club deportivo, eu digo que vistas as seus inquietudes son casi unha asociación cultural, porque teñen inquietudes polo cuidado do sector mariño, polo cuidado da costa, da ribeira, das praias, fan moita divulgación sobre o que son as corrientes, o perigo de cando entramos a auga a bañarnos, axudarnos moitos co proxecto de Ondas Limpas. Temos o Burela Lumea, que agora é o momento álxido, que está aí David Catá, que foi o que gañou o concurso, acabando, rematando co faro, vaise de alguma maneira lucir o faro para que seña un referente tamén de visitas, e vamos a mellorar aquela zona. Creo que temos unha vila moi, como se dice, bonita, porque en relación ao noso produto, aínda creo que queda algo de bonito, pois se a xente que ir a Burela a comer o bonito, ainda queda algo de bonito. Ainda podemos ir. Entón, bueno, agora que ven o outono, van a volver a comezar as xornadas dos juernes que fan os da hostelería, que tamén ten moito éxito, hai tamén oferta gastronómica en Burela sobrada, e, bueno, creo que temos unha realidade que podemos estar orgullosos. Sí, é verdade que sí. Bueno, imos xa coa ronda final de preguntas, as rondas rápidas, as rondas, as difíciles. Vale, estou preparado. Veña. Comezamos. Un recordo da tua infancia en Burela? 1999, sendo eu tendo 15 anos un adolescente, o ascenso do Cifir Burela a primeira división en nos 90, que eso foi espectacular. Escoitando o partido pola radio, porque non había retransmisión deportiva, cortabas a radio, non sabíamos ben, é un recordo imborrable daquela, sí. Un lugar no pobo ao que vas para desconectar? Eu desconecto enseguida, quero dicir, non teño moi fácil, non necesito tanto ir a un lugar, pero diría que, mira, hai veces que estando na casa salgo, vou andando hasta a vista a tomar un café, desconecto moi ben, porque é un lugar maravilloso para iso. Sinto facer publicidade, pero, bueno, un lugar referente en Burela, moi ligado tamén ao fútbol sala e todo o tecido asociativo. E logo a zona do Cantiño, do paseo, é un lugar que me gusta moito. Ali podo a veces nadar, estar por ali pola zona, no inverno pasear, é un lugar que me gusta moito. Pero, sí, sirve para desconectar, pero son moi bon para desconectar, dáseme moi ben. Bueno, é importante tamén. Sí. Con que persoa da política irías de viños? Claro, esta xa a vin tamén, pensei en moita xente, iba a decir máis cercano Balseiro, pero con Balseiro creo que xa fun algunha vez. Quen queiras? Ahora mismo, creo que a persoa que teño que decir polo que acabo de ver, porque con Rufián sería moi evidente, é Óscar Puente, sin duda ninguna. Pareceme que sería o idóneo para ir tomar algo. Bueno, ben. Con que político te levarías mellor indo a tomar unha cervexa que debatindo nun pleno? Xa me pasou con José María González Barcia, sí. Mira, con Chema Barcia, que gardo un gran recordo, mando un saúdo, que seguro que a ela moito de ver estas cousas. E aparte de estar informado e tal. Bueno, pois un saúdo. Fomos rivais, ele era o alcalde, eu debutaba como na oposición, como concelleiro solitario do Bloque, tiñamos uns debates terroríficos, pero uns debates moi intensos, e logo tomamos algo tranquilamente, levamos xenal, ainda a última vez que estuve no Concello, estuve un cacho no meu despacho, estuvamos falando tranquilamente da vida e de todo. Sí, iso pasou, eu creo que tamén, ou con Balseiro, pasoume moitas veces, sí, con bastantes persoas, ao final temos que saber separar, non? Sí, non, son cousas distintas. Cal dirías que foi a maior lección que che deu a política? A maior lección que me deu a política? Espero que ainda me dé, que espero que me queden máis anos, pero ata o de agora, a maior lección que me dé a política, que hai veces que a política cada vez máis é moi rápida, entón, se te paras
30 segundos ou 5 minutos analizas ben cal é a situación, porque ao mellor na política pasa moito que o rival a veces está te condicionando, non o rival, ao mellor pois, hai xente que te tenta condicionar, porque ao final tes un cargo que saben que tes certa capacidade de decisión ou que podes ti xestionar, e cando te están intentando condicionar, tens que pararte e pensar, e ao mellor consultar a todas as fontes e a todas as partes implicadas, e iso deu unha prueba cando faz así, sabe moito, mira, iso é algo que me ensinou a política, sí. Un aprendizaje. E como che gustaría que te recordasen o día de mañá? Como, non sei, Mario Pillado, seguir sendo fillo de mariñeiro e fillo de muller de mariñeiro, pero que, pois, que fun honesto e traballador, un pouco xo dixen, vamos. Bueno, unha manía que teñes? Non son moi maniático, pero si que unha vez xa me pasou nalgúna entrevista que eu comentei, levo sempre as chaves no bolsillo dereito e o móvil no esquerdo. Bueno. Pero pareceme que se non vou así que me falta algo. Si igual se estes cambiados pensas sí, que perdiche. Sí, xa é algo raro, pero do resto non teño así ninguna manía. É algo que te aburra moitísimo? Que me aburra moito? Pois isto non vai sonar moi ben, pero... Bueno, igual sí. O fútbol en televisión. Antes era que de chaval vía, claro, calquer chaval que gusta o fútbol, sí. Para partidos, e agora como, claro, vexo moito máis en directo, vexo moito máis deporte en directo, o fútbol sala, o baloncesto, na Marosa paso en grande dos desplazamentos coa ese de Burela, paso moi ben, e poñome a ver un partido, en que seña da Champions, é dicir, unha vez estaba cenando nun local, estaba xogando, me digo, vou ver un cacho en Madrid, un partido de Champions e tal, aos 10 minutos xa me era imposible, xa estaba co móvil, non, cada vez máis. Recordo incluso unhas declaracións de Borja Iglesias que decía que ele xogando dicía, se o Lugo están vendo pola tele se están aburrindo. E o Lugo ten que dar unha volta, ten que dar máis cabida a todos os equipos e a todos os ámbitos, e o deporte femenino e todo. E o Lugo ten que ir por aí, senón estamos moi fartos xa de ver os mesmos xogadores, os mesmos equipos e as mesmas disputas. É que encima, a día de hoxe tamén coa estimulación que temos constante, e quizá un partido de 90 minutos, en plan, é complicado. Sí, pero bueno. Bueno, e sendo deportista, supoño que serás un pouco competidor, que che gusta gañar. A todo o mundo le gusta gañar. Entón, que te molesta máis? Que digas ti, non podo con isto. Perder un partido no último minuto ou perder unha votación dun pleno? Duras, destas das que dices ti... Eu son especialista en perder. É dicir, eu son do Bloque Nacionalista Galego, son do Burela FS, son da S de Burela, son do Deportivo. A ver, son bastante especialista en perder. Entón, teño bastante bagaxe niso. A ver, cando perdes no último minuto, realmente, a ver, depende de como seña a situación, pero xeralmente é porque estás competindo hasta o final, é molesto, porque no momento, pero depois analizas todo, pois estuve competindo hasta o final, non é como se che meten 10, que, bueno, a ver, é unha votación nun pleno, depende, houve as que me doeron especialmente, eu recordo unha que era unha moción sobre igualdade, violencia de xénero, é que, claro, nós pues, prácticamente aceptábamos todas as mocións e pensamos que todo o traballo xa fai moito, foi nos meus primeiros anos, que todo o traballo que se fai é positivo nese eido, entón nós apoiamos todas. Pero nós rexentarnos unha moción unha vez, ese doeu especialmente, porque nese eido tamén doeu especialmente. Pero logo, a ver, isto é política, ao final, pues, as votacións moitas veces hai nas moito máis trascendentes que outras, pero ao final tamén temos, o sea, a nosa política non se pode ceñir só ao pleno, ou as votacións que facemos, tens que ceñir a moitas máis cousas, ou as mensaxes que trasladamos e o traballo que facemos no día a día. Bueno, tiña unha pregunta, pero xa non la contestaches, que era Depor ou Celta? Sí, no, a ver, eu creo que si investigastes un pouco, que me consta que sí, xa o sabedes, pero eu creo que importante é o que temos que fomentar é que, sobre todo, está pasando, eu creo que hai un xiro nese sentido, é que os rapaces e rapazas sexan do Depor do Celta. Sí. Que escollan, Depor do Celta, maravilloso. Eu prefiro que haxa, evidentemente, eu aquí vexo máis rapaces do Depor pola cercanía, porque está máis cerca, tamén hai unha boa cantidad de rapaces do Celta, que vexo camisetas do Depor do Celta, de nenos, que está moi ben que nenos e nenas teñan camisetas do Depor do Celta, algo que nos ten que enorgullecer, pero o importante é iso, que a disputa non seña o Barça ou o Madrid, senón que seña o Depor e o Celta. Eso é o que nos temos que quedar. Sí, a día de hoxe eu creo que xa existe máis sentimento por esos equipos, sí. Bueno, quen dirías que, cal é o teléfono da persoa máis famosa que tes na xenda? Claro, esa tamén a estuve mirando, que poido decir, claro, teño a Nuno, por exemplo. Bueno,
Xa contábamos con Nuno, a verdade. Teño a Renato, que agora lle mando un saúdo porque tamén Está está sofrendo lesionado, unha lesión además. grave, pero como é como dice el, que é unha roca, que dixen yo ao día seguinte da operación, doi algo, non, eu son unha roca, ele é así. Estou seguro que se vai recuperar moi rápido, mandamos un saúdo. Despois, claro, teño, por exemplo, Ana Miranda ou algún político así, pero bueno, supoño que comigo algún deses tres. Así tampouco teño, son unha persona que me codee con grandísimas personalidades. Nunca se sabe. Pero tiña un baixador de Cabo Verde en España tamén. Ai, mira, Madre mía. oi. Sí. Bueno, iso pode ser Bo tamén contacto, bastante sí. coñecido, sí. Moi bo contacto. Pois, contanos a última vez que fixeches o ridículo en público. A ver, non sei quanto de facer o ridículo, estábamos nunha formación da organización en Santiago, varios alcaldes, alcaldesas, tenentes de alcaldesa, e ali, non sei, no momento, non sei como fixen, que me caeu ali un charco de auga e tuve que, bueno, a ver, non pasou mal porque a xente estaba o que estaba, pero bueno, no momento sentíme bastante ridículo, non sei se é o suficientemente ou non. Pero é que tampouco teño moito sentido do ridículo, Ah, bueno, é importante Quer tamén, decir, a veces digo que ás veces... a veces dices cousas sin pensar ou tal, pero non nen creo que, a ver, tampouco soy unha persoa que se fai saídas de tono, entón, vamos, non creo que sexa moito máis ali que algunha desas. E bueno, unha mala idea que tiveches recentemente, algo que digas ti, en que momento estaba pensando Unha isto? mala idea. Pois a nivel persoal, político, Sí, o que pero queiras. a ver, a que tengo sei que teño moitas malas ideas. Primeiro paso é admitilo. Xa, no, pero aí sí que me pillas, unha mala idea. Non sei, supoño que ao mellor seguramente neste mes que levamos adestrando xa co filial femenino, algún orde que lle den a algún rapaz e agora estaba mal ou Sí. bueno, algunha tarea que mandei que ao mellor non era algo así, poido ser algo así, seguramente. Algún soño que che quede por cumplir. Algún soño que me quedeu por cumprir. Pois seguramente ir a Cabo Verde. Seguramente ir a Cabo Verde. Estábamos mirando para intentar ir na Espomar, que iba a haber agora, pero polo tema das inundacións tan grandes que houve non vai haber Xa. Espomar. Tamén les mandamos un abrazo á poboación de Cabo Verde, porque, bueno, está nunha situación complicada, sobre todo na illa de San Vicente, pero, bueno, seguramente o máis que teño aí é ir a Cabo Verde. Moi ben. Perfecto. Moi bo destino. Unha persoa que te inspire a día de hoxe, ou que ao longo da túa vida... Unha persoa que me inspire a día de hoxe. Bueno, unha persoa que me inspire. Esta tamén é boa. A ver, inspírame bastante xente. Outro día vi unha entrevista dunha xogadora de Burela que lle facían unha pregunta parecida e decía que Ana Peleteiro e Ana Pontón, evidentemente, sería moi digamos, obvio decir Ana Pontón. Vou dicir a unha persoa que estuvo aquí, que me inspira non últimamente, senón desde fai moitos anos, que é Ana Armida. Porque é unha, creo que unha política extraordinaria, unha alcaldesa fora de série, como digo eu sempre, a mellor alcaldesa da historia de Barreiros. Iso digo eu sempre de coña, non? Porque é a única que houve, pero é unha grandísima alcaldesa, sobre todo unha grandísima persoa. Estuvo por aquí, xa Sí. estuvo contándonos. Sí, Ana Armida, verdad que unha muller de 10. Bueno, si tiveses que preferir o Osa do Mar ou unha verbena tradicional con orquestra. Claro, é que eu levo pasado moi ben en todos os contextos. Claro, pero tampouco son comparables ao 100%, No, pero claro, se que o tiveres que contexto é escoller... diferente, pero claro, que encima ahora acaba de ser o mar. Se me dices en junio, vale, claro. Se me dices en xuño, que acaban de ser as festas, ou xa hai máis verbenas, eu creo que todo ten o seu, pero... Claro, é que ao Difícil, mellor... É que o festival como o Osa do Mar é completamente diferente, entón... Nunha verbena así que pásalo en grande, porque eu paso ben, sobre todo paso ben cando a xente está pasando ben. Eu agora nas primeiras festas que houve despois da pandemia, eu cheguei ali e vía tanta xente no campo da festa disfrutando que necesitaba disfrutar, porque viñamos a pandemia que hasta me emocionei, porque entón eu paso ben cando a xente pasa ben, pero o Osa do Mar ahora mesmo é o top, teria que quedar co Osa do Mar, sí. Perfecto. Vale, cambiando de tema. Carmela ou Alfredo? A ver, vou decir Carmela, porque aparte teño unha relación persoal de antes, o sea, os coñezo de antes, Alfredo coñecí no prácticamente na política, porque, sobre todo porque eu non iba ao centro no que ele era profe mestre, entón, pois non coñecí na política. Pero, a ver, a relación persoal é moi boa cos dous, pero claro, con Carmela temos moito máis coincidencia, xa non sei racionalmente, senón na forma de ver as cousas. Con Alfredo, bueno, os comezos non foron fáciles, porque, bueno, aparte da diferencia de idade, pues, víamos algunhas cousas diferentes, pero, bueno,
fomos vendo como cada un, por onde iba cada un, e acabamos con moi boa relación, boa relación sobre pero incluso en sintonía tamén a hora de chegar a acordos, pero teño que, despois, encima, con esta experiencia, teño que dicir Carmela, sí, sí. Perfecto. Bueno, ahora vai un pouco unha difícil. A ver. Cal é a túa última compra máis cara? Buah. Igual pode ser unha mala idea tamén, No, máis cara, a última compra, pero a última en que período decimos? O que te A queiras. última. Máis cara. A ver, comprei un coche fai un ano Ui, así, bueno. pero tuve que comprar porque Bueno, para viver- por para avería, vivir. o sea, basicamente por avería, comprei un coche, foi o máis caro que comprei últimamente. Pois sí. Porque non sou unha persoa que gaste moito en Non és no consumista. material. Non, porque, a ver, evidentemente, tuve que comprar bastante roupa despois a raíz de perder peso a operación, pero non sou unha persoa que gaste moitos cartos niso, porque ao final eso gastas e acabas, home, sempre vou ter pois, un pouco de fondo de armario, bueno, porque para todo, pero non sou unha persoa, nin en tecnoloxía gasto moito, cambio o móvil cando xa non dá para máis, non teño o smartphone, nin eu sou máis un coche non, Sí. non gasto moito en ese tipo de cousas, entón, pois, eu gasto no que me vai facendo falta, logo, sobre todo gasto cando teño que ter un detalle con alguén ou algo, pois, nos demais, vamos, Sí. prefiero facelo así. Bueno, ben. Moi ben. Bueno, esta non sei, bueno. A ver. Unha festa popular da Mariña, Sí. que nunca faltes, pero non sei se decirche que non me valen as festas de Burela. Claro, que evidentemente en Burela vou a todas, non? Claro, Da que de Mariña que encima nunca as falte. festas de Burela que son eso, Que que nunca dicías falte ti. na Mariña. Hai dúas encima, este ano non, pero moitas veces coinciden. E son moi dispares. Bueno, non tan dispares, pero son en lugares dispares. Este ano non puiden ir a unha delas porque non estaba moi ben, por un período de exposición. A festa da tortilla de Cereiro Mariñaos, que foi un asiduo, intento este ano non pude ser, pero intento non perder cada ano, é a queimada de cervo. E houve moitos anos que coincidían, entón o que facía era ir pola mañá a festa da tortilla, foi xurado varios anos, e pola noite a queimada. Que pasa? A queimada tamén se disfruta moito polo día, entón por eso me fastidia un pouco que coincidan. Este ano coincide, pero bueno, disfrutei a queimada, sí. Pois moi ben. Sí. E bueno, poderías ter unha parella de dereitas? A ver, tamén pensei moito nesta pregunta, sí. Eu, a ver, Habería parella. moito debate. Claro, eu creo que unha parella para formar un proxecto, o sea, eu sou o primeiro que digo que nunca se pode decir o que non vas facer, porque pois dice miña avoa, que tamén é o meu olliño dereito, a miña avoa con 93 anos, dice as soberbias non corren para os toxos. É dicir, que nunca podemos dicir algo porque depois igual nos colle a soberbia, non? Que bueno. E non se pode decir o que non vas facer, pero claro, para unha parella máis ocasional, máis esporádica, unha parella para compartir certo tempo, pois probablemente sí. Pero unha parella para ter un proxecto, desenvolvendo un proxecto de futuro, ou ter algo estable, pois eu vexo complicado, porque para convivir, para a hora de, ao mellor, un proxecto de familia, con fillos ou fillas, viría complicado na educación, viría moi complicado. A certos temas. Pero bueno, eu nunca me poño límites, poñerse límites ao final, os límites ponlos a vida. E non nos vamos a poñer nós, pero o viría moi complicado, dentro do respeto, Bueno, non sei se eres de ler libros ou de ver pelis, que che gusta máis? Son máis de ver pelis, De non ver son nada de pelis? series, porque Bueno. eu prefiro estar unha hora ou dúas e rematar a historia. Claro, cando empezas a lazar non sabes cando parar, cando tema das series, non limpo moitas, pero teño un pouco de medo que me pase eso. E libros, lía máis de novo, pero claro, na miña época de estudante, logo cando empecé xa na política, non vos imaginar, isto a mellor é un pouco excusa barata, non? Pero non vos imaginades cando eres estudiante a cantidad de apuntes, papers, publicacións que tens que ler, incluso cando estás no traballo fin de grado, a cantidad de documentación que tens que ler, e agora pasa un pouco o mismo. Teño que ler unha cantidad de documentación, de feito, moitas veces faga coña con unha parte que dicen os secretarios ao final nos seus informes, que é sempre xeice do outro mellor fundado do dereito, isto é canto teño a ben informar. Esa frase parece maravillosa, que podría estar en calquer novela, pero intento no documentación que leo encontrar esas partes divertidas e tal, pero claro, para ler queda moi pouco tempo. Por exemplo, cando foi o boom este de Fariña, papeino enseguida, porque encima era que o prohibían, entón, andaba rolando o PDF ese, papeino enseguida,
Teño varios pendientes enriba da habitación, da mesiña. Eso sempre é bo, Pero, ter claro, varios libros aí. sí, son máis ao mellor de ver unha película que de ler. Entón, vou che preguntar, que recomendas sempre? Unha película, que pelis diste esta peli tes que vela? Ou que libro recomendas? Esta peli tes que vela, o libro. Bueno, vou recomendar os que teño pendientes de ler, porque a ver se así me recomendo a mí mesmo, que son Non penses nun elefante rosa, que mo firmou a autora, sí, normal. que mo firmou Antía Yáñez, a biografía de Moncho Reboiras, que me regalou o meu primo, sorprendeume fai 2 Nadals, sorprendeume con ese regalo meu primo de 16 anos, con a biografía de Moncho Reboiras. E de película, eu quedaríame coa Asmorga. Asmorga, Sí. moi ben. Bueno, volvendo tamén a política, da Mariña, que político te cae peor? Me cae peor. Sí, que digas, si buf, este non... Fua, claro, que isto sí que é un atraco, que me cae peor. A ver, caer, que realmente ao mellor hai veces que se non coñeces a alguén, Si podes ter unha imaxe del diferente. Claro. entón se digo alguén que coñezo, vai dicir, a ver, hei de dicir que ahora mesmo, co portavoz da oposición en Burela non hai moi boa sintonía. Bueno, Hei de dicir, tampouco é que me caiga mal, pero non hai esa sintonía. Hai veces que eu creo que é visible, pero bueno, eu con el podo falar, algunha vez temos coincidido tomar algo tal, Sí. pero do resto da Mariña, que me caiga peor. ou que xa sepas ti que non vos levades ben, que sexa mutuo, non sei. É que eu intento separar, eu non... Por exemplo, eu, que digo, con Manuel Rocco, co que está na oposición, é certo que non hai unha boa sintonía, pero non nos vamos mal, non nos quedamos mal, pero non che sabría decir ninguén, é que non deixarme pensar, pero podría dicir Dani Vega, porque teño ido a debates con ela, estando aquí en Ribadeo, pero tamén é unha persoa que despois se encontro sempre o saúdo a falo, que non me parece o seu proceder moitas veces moi oportuno, as súas formas de expresarse, Sí. pero non é que al teña alguén que lle tiña posto a cruz. Xa, Sí. xa. E xa dixen entendemos. bastantes, creo. Bueno, xa para rematar, imos coa pregunta final, que en que momento da tua vida quedas aquí e agora? En que momento quedo aquí agora? Esa tamén é moi boa, tamén me plantexaba varias, pero vou a decir é que ainda non acabei de decidir, pero vou a decir calquera reunión familiar ou de amigos, pero calquera reunión que estiña cos meus, cando celebramos algún aniversario, algunha data sinalada, que estiñamos todos ben, pois eu creo que ese é o momento para quedarse aquí agora, porque estando todos ben, estando pasando ben, e con un bon mantel e un bon plato na mesa, pois estamos todos ben. Pois toda razón, toda razón. Perfecto. Pois listo, Mario, eres libre xa. Moitas grazas, teño aquí un par de detalles para vós. Hai que ver. Tomei a liberdade de non escoller, pero son 2 agasallos diferentes da mesma casa, Ai, bueno. entón vos escolledes cal queredes. Son Cerámica Eusón, que son os meus grandísimos amigos da Fundación Eusón, que fan un traballo impagable. Sí. Así aproveitamos para facer un pouco de publicidade, que teñen a súa páxina web cerámicaeusón.es, onde se pode mercar ali. Teñen incluso á venda produtos do seu invernadoiro, que pasa que non iba a traer aquí uns tomates ou unha leituga, para a xente, que aproveito para dicir a xente que pode acercarse por aí e pillar tamén do seu invernadoiro, e aquí botedes pois, un par de detalles para Moi ben. vos. Hai uns pendentes, hai un colgante, e decidedes vos cal Ai, bueno. Son Así unha gusto. maravilla, xa vos lo digo, adianto vos que son unha maravilla, e eu moitas veces, cando teño que dar un detalle, como neste caso, ou para familiares, incluso amigos, aproveito para facer este regalo. É precioso. Que bonitos. A ver se pon. Ala. Wow. E fano todo eles. Sí, fano todo ali, teñen bonito. evidentemente Mira, un mestre moi bo, e fano todo ali no seu taller. Que pasada. Pois espectacular. Está chulísimo. Moitas Moitas gracias. gracias. Gracias a Mario, vos, un increíble. placer A verdade ter que vos increíble.